Moi boas. Ben, agora nesta ocasión imos intentar explicar o que sería un circuito mixto. Que diferencia ten un circuito mixto con respecto aos outros circuitos? Pois moi fácil, que nin é en serie nin é en paralelo. É das dúas cousas xuntas. Por exemplo, neste que vemos aquí, é un circuito que ten R2 e R3 que están en paralelo e este bloque está en serie con R1. Entón, por iso se chaman mixto, porque ten partes que están en paralelo e partes que están en serie. Entón, isto non se pode resolver todo dun golpe. Temos que ir por bloques. Collendo aqueles bloques que están en paralelo ou aqueles bloques que están en serie, e ilos reducindo a unha única resistencia. Entón, así desta maneira, nós o primeiro que podemos facer sería coller estas dúas resistencias que están en paralelo e reducilas a unha única resistencia, que lle imos chamar R23. R23 porque sae de R2 e R3. Entón, o primeiro que imos facer vai ser iso. E como o facemos? Ben, pois moi fácil. Como están en paralelo, aplicamos a fórmula correspondente. 1 dividido entre R23 igual a 1 partido de R2 máis 1 partido de R3. Sustituímos os datos, mínimo común múltiplo, calculamos os cálculos, facemos os cálculos 3 sextos. Lembrade que nós o que estamos calculando é 1 partido de R23 igual a 3 sextos. Entón, o que nos toca agora é darlle a volta, igual que noutras ocasións. Damoslle a volta, de tal forma que nos quedaría R23 entre 1, que ven sendo R23, e os 3 sextos pasan a ser 6 tercios. Se facemos esta división, R23 igual a 2 ohmios. Entón agora xa temos calculado R23. Como sempre, imos ir dibuixando todos os circuitos equivalentes. Temos o circuito 1, que sería o original, e temos o circuito 2, que xa sería equivalente, en donde estas dúas resistencias en paralelo as acabamos de sustituir por unha única resistencia. Agora temos dúas en serie. Ben, pois agora será moi fácil calcular RT. Simplemente teremos que sumar RT igual a R1 máis R23. Sustituímos os datos e danos que RT igual a 3 ohmios. Co cal xa teríamos outro circuito, circuito 3, equivalente aos dous anteriores, no cal temos unha única resistencia. Vale? Lembrade que a intensidade total é aquela que sae do circuito. Entón, a intensidade total, vamos coller aquí unha cor vermella, por exemplo, a intensidade total sería esta que ven por aquí, todo por aquí, vale? Vamos coller un pouco máis grande, así. Todo isto sería a intensidade total, todo isto por aquí, por R1 pasaría a intensidade total, todo por aquí, vale? Ata aquí. A partir de aquí xa se divide en I1 e en I2, ¿sí? Despois volvense a xuntar e a partir de aquí, por toda esta zona, vai volver a ser I total. Todo por aquí volvería a ser I total, todo por aquí volvería a ser I total, ata chegar de novo á pila. Vale? Pero, sin embargo, aquí divídese en I1 e I2. Ben. Vale, pois imos continuar. I total. I total, como xa sabedes, sempre se calcula no último circuito, cando temos unha única resistencia. Aquí solamente temos I total, porque solamente hai un camiño. Entón non nos queda outro remedio que todos os electróns que saen da pila pasen por aquí, pola resistencia e volvan á pila. Entón, que intensidade vai atravesar esta resistencia total? I total. Entón, presupoñemos que se calcula no circuito 3 na resistencia total. Aplicamos aí a lei de Ohm, I igual a V partido por R. Que intensidade temos aquí? O sea, que intensidade atravesaría esta resistencia? Bueno, pois I total. Cal é a voltaxe a cal está conectada esta resistencia? Pois como xa sabemos, se somos capaces de chegar dende a resistencia ata a pila sin pasar por ningunha resistencia, significa que esta resistencia está conectada directamente á pila. Co cal, que voltaxe ten nos bornes ou extremos desta resistencia? VAC, que neste caso A sería o borne positivo, C o borne negativo, V total. De acordo? 4,5 voltios. Dividido entre, que resistencia? Pois RT, porque é a única que hai no circuito 3.
Sustituimos datos numéricos, danos que I total igual a 1,5 amperios. Ben, agora o potencial. Bueno, pois o potencial, se vos fixades, bueno, tal como vos decía en vídeos anteriores, o potencial solamente varía cando temos unha resistencia. Entón, desta forma, nós teríamos toda esta primeira zona, teríamos o mesmo potencial. Estamos na zona A. Vale, toda esta zona tería o mesmo potencial. ¿Sí? Supoñendo que aquí houbera 4,5 voltios e aquí no negativo 0, toda esta zona tería 4,5 voltios. Da mesma maneira, toda esta zona de aquí tería 0 voltios, porque lembrade que solamente cae cando falamos de unha resistencia. Se non atravesamos resistencia, non cae potencial. Entonces todo isto sería a zona C e tería un potencial de 0. E agora, bueno, pois se ata aquí tiñamos 4,5 e aquí tiñamos 0, pois digamos que o potencial vai caer en dous saltos, VAB e VBC. Entonces en B teríamos un potencial distinto. De acordo? Entonces así quedannos unha zona con un potencial determinado, outra zona con un potencial determinado e outra zona con un potencial determinado. Entón imos calcular eses dous saltos. VAB, é dicir, canto cae nesta primeira resistencia, e VBC, canto cae neste bloque de resistencias que temos en paralelo. Aquí, no circuito 2, tamén temos os puntos ou zonas A, B e C. Entón, entre A e B haberá un salto, e despois entre B e C haberá outro salto. Aquí xa non temos zona B, vale? Xa pasamos directamente do polo positivo ao potencial do polo negativo. Entón, como calculamos o VAB? No circuito 2, na resistencia 1. Vamos a ver. No circuito 2, porque é moito máis sinxelo. Vale? Aínda que neste caso, o VAB poderíamos calcular tanto no circuito 2 como no circuito 1. No circuito 1, de A a B hai unha sola resistencia. Sabemos canto vale? Sí, un ohmio. Sabemos que intensidade atravesa esa resistencia? Sí, I total. Sabemos canto vale I total? Sí, calculámoslo antes. Entón, vamos ter as mesmas condicións no circuito 1 que no circuito 2. Pero, para calcular o BBC, vai nos ser moitísimo máis fácil calcularlo no circuito 2. Porque entre B e C, no circuito 2, temos unha única resistencia. E sabemos canto vale, 2 ohmios. E sabemos que a intensidade que atravesa é a intensidade total, que tamén sabemos canto vale porque o calculamos antes. Entón, como o VBC o imos calcular no circuito 2, tamén imos calcular o VAB, para non liarnos moito. Entón, o VAB no circuito 2, na resistencia 1, aplicamos a lei de Ohm, a ver cal é a intensidade, a voltaxe e a resistencia que atravesa no circuito 2 a resistencia 1. V, pois como está entre as zonas A e B, sería VAB. Intensidade que atravesa, intensidade total, porque non hai máis camiño que 1. E que resistencia imos poñer? R1, obviamente. Entonces, I total igual a VB partido por R1. Sustituimos os datos, despexamos o VAB, o 1 que está dividindo pasaría multiplicando, o VAB igual a 1,5 voltios. Pasamos agora a calcular o VBC. No circuito 2, na resistencia 2,3. Tal como dixemos con anterioridade. Aplicamos a lei de Ohm e vamos ver cal é a intensidade, a voltaxe e a resistencia que temos no circuito 2 na resistencia R23. Cal é a voltaxe que hai entre os bornes? Pois fixadevos que está entre o punto B e o C, sería o VBC. Que intensidade circula por aquí? Intensidade total. Entón, a intensidade que atravesa esta resistencia sería a intensidade total. Que resistencia imos poñer? Se estamos aplicando aquí a lei de Ohm, pois R23, que vale 2 ohmios. Sustituímos eses datos e unha vez máis o VBC despexamos. Isto que está dividido pasaría multiplicando, o VBC igual a 3 voltios. Que xa o sabíamos de antemán. Por que? Pois porque se os 4,5 voltios totais caen en dous saltos e no primeiro salto caeu 1,5 voltios, os tres restantes caen no seguinte salto. Por iso vemos que nos dá
3 voltios. Igual que en outros anteriores, sabemos perfectamente que poderíamos calcular este último potencial dunha segunda forma, sabendo que V total é igual ao primeiro salto máis o segundo salto. V total igual a VAB máis VBC. Co cal, VBC sería V total menos VAB. Calculamos a resta, 3 voltios. Vemos que nos dá exactamente igual. Intensidade 1 e intensidade 2. Donde as calculamos? Pois no circuito 1 na R2 para calcular I1. Vexamos por qué. O único sitio onde hai I1 é neste circuito. Aquí non temos I1, non temos máis que un camiño. E aquí tampouco temos I1. Entón o único circuito sería este. Por onde pasa I1? Por R2. Entón imos aplicar no circuito 1 en R2 a lei de Ohm. E para iso temos que saber que intensidade pasa por R2. I1, estámoslo dicindo. Cal é a voltaxe que hai entre os bornes de esta resistencia? VBC. E que resistencia temos que poñer? R2, que vale 3 ohms. Entón, se vos fixades, poñemos a lei de Ohm, e tal como acabamos de decir, intensidade que atravesa R2, I1. Diferencia potencial entre os bornes de R2, VBC. Resistencia, R2. Sustituímos os datos, I1 igual a 1 amperio. O mesmo facemos con I2, pero claro, fixémonos de novo nunha pequena cuestión. A intensidade total ven ata este punto. A partir de aquí divídese en I1 e I2. E a partir de aquí volvese a unir en I total. Está claro que, se sumamos I1 e I2, tennos que dar intensidade total. Co cal, se ata aquí, ata este punto B, tiñamos unha intensidade de 1,5 amperios. E ora acabamos de calcular que por arriba vai 1 amperio. Está claro que o que nos sobra será 0,5, que irá por I2. Se hasta aquí tiñamos 1,5 e por aquí vai 1, está claro que por baixo vai 0,5. Vale? Por eso nos podemos calcular restando I total igual a I1 máis I2, sustituímos os datos que sabemos, despexamos I2, e con 1,5 menos 1, I2 danos 0,5 amperios. Se aplicamos a fórmula da lei de Ohm, I igual a V partido por R, no circuito 1 na R3, pois acabamos de decir que por R3 pasa I2, por R3 pasa I2, a diferencia potencial que hai entre os bornos é VBC, e o valor da resistencia R3 son 6 ohms. Se sustituímos todo iso aí, vemos clarísimamente de novo que, sustituindo os datos, facendo as contas, I2 nos dá 0,5, exactamente igual que restando. E por último, imos calcular as potencias. Bueno, pois as potencias tamén son moi fáciles. Potencia igual a V por I. Só hai que saber que V e que I temos que poñer. Potencia disipada en R1. Vamos arriba ao circuito. Potencia disipada en R1. V por I. Que V temos que poñer? VAB. Está entre os puntos A e B. Que intensidade? Pois por aquí percorre ou atravesa a intensidade I total. I total, I total, I total. Por aquí xa vai 1, por aquí 2. Pero por aquí aínda é I total. Sustituímos os datos e vemos que nos dá 2,25 vatios. O mesmo para a potencia en R2 e o mesmo para a potencia en R3. V por I. Sabemos que V é que I. Entonces, potencia en R2. V. Que V sería VBC. E que intensidade atravesa R2? I1. Sustituímos os datos e calculamos. Potencia disipada en R3. Potencia igual a V por I. Que V? VB C, porque está entre os puntos B e C. Que intensidade atravesa R3? I2. Entonces, potencia igual a V, potencia disipada en R3 igual a V, BC por I2. E desta maneira teríamos calculados todos os parámetros de este pequeno circuito. Bueno, pois unha vez máis, espero que vos gustara ou que polo menos o entenderades. Ben, ata o próximo.